Neste vídeo vais a explicar o que tendes que facer no traballo da nova da materia de métodos, introducción á econometría. Imos comezar, como sempre, creando un directorio de traballo. No cal iremos colocando o diferente material que necesitaremos. O material estará na web estatística.es/métodos, na información sobre este terceiro traballo. Por exemplo, poderlo baixar de aquí. Se ven na parte de abaixo da web hai outra ligazón. Vale. Como vos decía, na parte de abaixo da web hai outra ligazón. Abrides e aquí hai diferente material. En principio hai un exemplo dos datos, unha copia dos datos que usei para o exemplo que vou usar, pero vos teredes que usar os vosos propios datos. Obviamente teredes que colleros onde os teñades, moveros para aí e sustituíros os que vos proporciono na web. Entón, unha vez feito eso, abrides aquí RStudio e poderíades empezar. Ben, a explicación que vou dar separase dúas partes grandes. Primeiro vou facer a explicación para a nova con un solo factor e despois farino con dos factores. Se den o de dos factores, mencionaría a posibilidade de ser dos factores con interacción ou sen interacción. Entón, comezamos con a nova para un solo factor. Conway 2023 RMD e o código que necesitades. Instalaré o código que vos pida, en particular pídeme estes dous, instalaríao e despois empezaría a traballar. O ficheiro está en formato Markdown, entón teredes que ir executando a partir de aquí ou con Ctrl Enter e podedes ir adiantando escribindo o texto e as conclusións que vayades sacando de cada análise. Unha vez instalados os paquetes, e no meu caso actualizado algún que necesitaba, comeza a explicación. Trátase de facer unha análise da varianza con o que implica unha variable cualitativa e unha variable cuantitativa. A análise da varianza cun factor. Explicar o comportamento dunha variable cuantitativa mediante un factor. Mirar se o que é mismo, mirar se o valor medio da variable cuantitativa cambia nos diferentes subgrupos creados polos niveis do factor. Entón, cargo os paquetes e vou lendo os datos. Ben, obviamente vou non facer que a miña colección de datos. Vos tendes, recordo vos, que usar os datos propios. Como son estes datos? Bueno, podense mirar aquí. Eu teño dúas variables de gasto, variable de tamaño da familia, unha numérica continua, suma e tamamu, e algunha que outra numérica. Vale, e vou explicar gastos de turismo en principio só con factor, non son. Tipo de rexión non son. Entón,
interésame crear uns datos, un data frame, unha ecuación de datos que contiña solo o que vou necesitar, Geturi e NotZoom. Entón, bueno, pues aquí algunhas cousas para ver como son os datos, pero como xa os ven, prescindo deles. Como anécdota, coloquei unha forma de, se usamos isto, get, vense os primeiros datos, os 6 primeiros. Pero ás veces eso non reflexa ben a variedade, que son, poden ser estar bastante ordenados. E pode interesar coller unha mostra aleatorio de, por exemplo, 10 datos. Dentro do comando de pid, dentro da library de pid, o comando sample_n toma unha mostra aleatoria do data frame, datos brutos de tamaño 10. Esta forma de escribir fai que non sea necesario usar library de pid, non é necesario cargar de pid en memoria. Ás veces é mellor facer así. Entón, executar sample_n que está dentro da library de pid. Ben, é un pouco anecdótico. Vale, preparación de variables. Coloquei-vos aquí unha lista das cousas que vou facer, porque as organicei todas nun comando compile. Digamos que os meus datos están nun obxecto que se chama datos brutos. E entón, eu filtro, primeiro, xa fixen os outros traballos. O gasto en turismo vou non tomar como mínimo solo para aqueles fogares que gasten máis de 50 euros. O estudio, para ser máis completo, habría que probar que as características das familias que non gastan, pero para a nova solo farei con familias que gastan de máis de 50 euros. Entón, un filtro. Insisto, esos son os meus datos. Os vosos datos non teñen por que ter filtros. O mellor están ben desde o principio, ou poden necesitalos, pero filtros diferentes. Vale, este sería o primeiro, facer o filtro. Despois, seleccionar só as variables que vos mencionei, gasto en turismo e NotZoom. E entón, esas dúas variables podes chamar variable a gasto en turismo e factor 1 a NotZoom. Variable a resposta, a explicada, e factor 1 a explicativa, o factor. Ademais, para que o comando que vou usar para a análise da varianza funcione ben, factor 1 vou usar como factor, pero ten que ter o que en R é unha estrutura de factor, o sea, un texto, digamos que con etiquetas, mentres que aquí factor 1 no zoom é un vector de caracteres, pero non, hai que darlle unha estrutura de factor con este comando. Entonces aplico todas estas cousas xuntas, de unha en unha. Collo os datos brutos e entón filtro o gasto de turismo por encima de 50 e entón selecciono as variables que me interesan, as cales descambio os nomes, variable a explicada e factor 1 a explicativa. Ademais, doulle estrutura de R de factor, o factor que chamei factor 1, e finalmente gardo nun data frame novo que chamo datos. Executo e teño aí datos. Estas son as dúas variables. E podo ver que efectivamente factor 1 é de tipo factor, mientras que a variable é numérica. Ben, en algúns casos pode ser interesante darlle un orden específico as categorías do factor. Aquí as miñas categorías son estas, entón non teño ningún motivo especial para evitar que sean por orde alfabética, pero se quixere poñer, por exemplo, por tamaños, faría isto.
cando lle dou a estrutura de factor, que aquí arriba aplícase solo factor a factor 1, pero para cambiar a orde colocaría que usase como levels os niveis, as categorías, e colocaría un vector de nomes C, entre parénteses, os nomes das miñas categorías. Podría, por exemplo, poñer Canarias de segundo e Central de primeiro. Entonces a orden que sería diferente, a orden que me produce. Veremos un exemplo no caso de a nova con dos factores. Ahora simplemente o menciono, porque algúns facedes solo con un factor, sería aquí onde teríades que aplicar, si en caso de que queirades ordenalos, que queda ben para gráficas, por exemplo. Ben, xa preparei os datos. Ahora vamos ca análise previa. Recordemos que a nova o que fai é contrastar diferencias de medias. E entón, na análise previa, temos que aplicar técnicas, buscar ou ver cousas que me indiquen se pode haber diferencias nas medias da variable resposta según os subgrupos indicados polos niveis do factor. Podese facer, por exemplo, calculando os parámetros. Entón, con isto calculo os parámetros globais e calculo todos de golpe. Conto o número de datos que hai en cada submostra, neste caso, os ser globais é número de datos total. Media global, mediana e desviación típica. Fago con este comando, que aquí non é especialmente útil, pero así despois copio e imito este código, como xa veredes. Fago o cálculo e isto é a información que me dá. Guardei en parámetros sum, por se o volvo a usar, e saquei a información executando o parámetro sum. Ben, teño que o gasto medio é de 2.290 e o gasto mediano é bastante máis pequeno. Isto indica posiblemente a simetría a dereita. De feito, é un gasto moi habitual neles. Desviación típica, digamos que alta, porque está á altura da media, casi idéntica. Isto vese mellor cando representemos a gráfica. Vamos ahora por categorías. Por categorías, collo os datos e entón creo un agrupamento polos niveles de factor 1. E despois aplico os sumarais, igual que antes. Conto o número de datos, a media, calculo a media, a mediana e a desviación típica e gardo os resultados en parámetros 2. Un inciso, isto é para que me faga o cálculo, en caso de que haxa NAs. Se hai un NA, min non o calcula, non calcula a media. Hai o que indicar, de acordo? Ben, con este comando execútase e isto é o que obteño. O nivel de factor, número de datos de cada un deles, vemos, por exemplo, que só hai 51 datos de Canarias. E no que máis temos é tanto noreste, que quero recordar que se corresponde a Cataluña, Valencia, Baleares, como, noreste debe ser País Vasco e Navarra. É moi fácil de saber. Por exemplo, na Wikipedia noroeste, nordeste, o sea, noroeste como teño en castelán, que como teño escrito, Madrid, centro, este, vale, este era Cataluña, Valencia e Baleares. Sur, Andalucía e Murcia, Canarias. Así, orientamos mellor, entenderíase algo mellor a explicación. Noreste, Aragón, Navarra, a Rioxa e País Vasco.
Vale, noreste e este son os máis numerosos. Podemos ver os gastos. Madrid e noreste son os que teñen o principal gasto. E o menor, sur. Pois podemos comprobar un pouco as dispersións. Están máis ou menos todas en niveis cercanos. É máis estable, o sea, menor en comparación ca media de Canarias. É interesante observar isto porque canto maior sea a dispersión, menos significativas van ser as diferencias. Bueno, vimos os números gráficamente. Isto representa as medias aritméticas da variable según o factor 1. Vemos que Madrid e noreste son precisamente as rexións que máis gastan. Sur a que menos, pero non ten unha diferencia tan grande como as que se ven entre as dúas máis gastadoras. A mesma representación con diagramas de caixa. Isto digamos que é moito máis rápido de ver, moito máis simple, pero interesa normalmente ver un pouco a dispersión asociada a cada un deles, e para iso sirve moito mellor os diagramas de caixa. Ben, creo, por comodidade, unha paleta de cores. Teño 7 rexións nuns e coloco 7 nomes de cores. Estes son nomes típicos de R que se poden ver en internet, colors R, que teñen unha función que vos dan os nomes que podedes ir mirando. Isto é formato hexadecimal. Isto é o grado de vermello azul e verde. E notación hexadecimal. Vai desde 0 hasta F. Ao chegar ao 9, A significaría 10, B 11, etc, etc. Entonces podese subir un pouco arriba e abaixo e con eso vaise graduando as cores, o tipo de cores. Podero probar, pero aquí queda a título informativo. Tamén vos podes conformar con isto. Eso sí, podedes regular isto en función do número de categorías diferentes que teñades. Eu teño 7, van 7 tipos de cores. Diagrama de caixa. Co boxplot típico. Obsérvase un pouco que víamos nas gráficas. Isto é a mediana, non a media aritmética. Pero é un pouco Madrid como está por encima en gasto dos demais. Pero vese que Canarias, a pesar de que non está entre os demais gastos, si ten, digamos, un primeiro cuartil máis elevado. Digamos que a non ser o gasto medio non é tan alto, tan elevado, pero si ten aparece como unha dispersión alta, porque ali non se vía unha desviación típica tan alta, porque non ten atípicos. É curioso. Non sei hasta que punto iso dará influencias. Todo isto irá anotando información por se resulta de utilidade. Vale. Co mesmo boxplot podemos co mesmo comando boxplot podemos facer cousas un pouco máis vistosas. Pois pintando a parte de dentro ou simplemente deixándolle o borde. Digamos col e a parte de dentro, borde, e a parte de fora. E tamén queda mellor neste caso. Da igual 2 indica
como poñer as etiquetas de ser algo mellores. Con isto é suficiente, pero se queremos facer máis cosas, poñer a medida aritmética. En Armardán hai que executar todo xunto, porque primeiro fai a gráfica e despois poñer puntos encima, puntos que pintan onde está a medida aritmética para cada comunidade, para cada rexión, perdón. Ben, entón, isto daríanos unha vista de como poden ser como se poden distribuir o gasto en cada unha das comunidades. Non as hai que facer todas, chega a compoñer unha. Alternativas para poñer o mismo, Libre e Padel. Tamén poñendo de colores de paleta 1 hai que poñer o variable X, o factor variable Y, color que pinte en función do que teña factor 1. Outra opción é facela con código de ggplot. Coloquei aquí varias posibilidades, desde a máis simple hasta outras máis elaboradas. Pero non os comentarei porque trátase só de facer algunha delas. Digamos que o tuneado desto comentarei no final, como un anexo a maiores. Ben, como dixen antes, isto é análise previa. Son as cousas que debemos ver antes de empezar a facer o cálculo. O propio cálculo da nova sería simplemente esta función, AOV, variable resposta en función de factor. Neste caso, é toda a frame datos, as dúas variables. Se executo e gardo aquí en cálculo, porque vou usar despois. E para ver a táboa, vese co comando sumar e aplicado o resultado a cálculo. Neste caso, dime que o factor, a cuantía de factor é significativo. As medias son distintas para cada un dos grupos. Que máis se pode ver? Pois, por exemplo, os efectos. O efecto ao final é canto pasa por debaixo ou por arriba a media de cada un dos nudos respecto da media global. Vese que Madrid é o que ten máis gasto por encima da media. Isto é efecto, o sea, media de Madrid menos media de global. O mismo para noreste. Por debaixo, noroeste, sur, son quen menos gasto ten. A cuestión agora é que xa sabemos que hai diferencias. A cuestión é decidir cales. Parece claro que por arriba Madrid, por abaixo sur, poden ser os causantes destas diferencias. Entón, unha posible, posibles estudios, posibles formas de analizar isto é, en vez de efectos saca as medias aritméticas, pois están sacadas de arriba. Isto é, digamos que un adorno, un diagrama de barras representando os efectos. Queda máis bonito así. Ben, cousas que se fan despois de ter o resultado da nova. Primeiro,
analizar o equivalente a porcentaxe de variance explicado, equivalente do R cadrado, que é o coeficiente T cadrado, medida de bondade de axuste. Como modelo, explica moi pouco do gasto en turismo. O uso que procede ao fogar explica moi pouco. Hai diferencias significativas, pero non nos serviría como modelo. Que máis hai que facer? Pois comprobar as hipótesis previas. Heterocedasticidade e normalidade. Heterocedasticidade ponse supoñer iguais as varianzas para cada subgrupo. Test de Levene, que está dentro do paquete CAR. Entonces non cargo a libra de CAR porque me daba interferencias e executo Levene test tendo CAR no disco duro. O test de Levene ten hipótese nula e homocedasticidade, e hipótese alternativa e heterocedasticidade. Neste caso, p-valor maior que 0,05, polo tanto, homocedasticidade. Non podemos supoñer que hai diferencias nas varianzas. Por tanto, cumpre esa hipótese nula. Shapiro-Wilks para a normalidade, pero calculado a partir dos residuos de ANOVA. Hai que calcular antes, claro. P-valor menor que 0,05, polo tanto, contraste significativo. A hipótese nula en Shapiro é que en Shapiro-Wilks é que hipótese nula hai normalidade, hipótese alternativa non hai. Polo tanto, os nosos datos non hai normalidade. Que facer? Pois no caso particular do traballo podes argumentar que estades traballando con unha cantidad de datos moi grande. Entón, os contrastes son sobre medias, o contraste vai ser o suficientemente válido, posto que o teorema horizontal do límite permite vos aproximar esas medias como se fosen distribucións normais, o comportamento desas medias. Por lo tanto, sería aceptable o resultado. Dito de outra forma, a nave é bastante robusta a falta de normalidade, e como temos unha cantidad alta de datos, a falta de normalidade non lle vai afectar. É o que podes comentar no traballo. Fáltanos únicamente saber cales son as nodes que poden supoñerse diferentes ao núcleo global. Fago un test de Taki comparando unha a unha cada unha das rexións. Entón, gardo o resultado. Vai ser o Taki con Taki HSD aplicado ao cálculo da ANOVA. O resultado vai quedar aquí guardado. Entonces dá a comparación e o p-valor de cada comparación. Vese que algunhas non hai prácticamente diferencia, ás veces sí, e o que fixen para observar mellor é ordenalos de menor a maior. P-valor máis pequeno, pois a diferencia entre Sur e Madrid, que eran, este era o comando para representar as medias gráficamente, e iso orienta bastante. Onde hai máis diferencia, obviamente, entre Sur e Madrid. Esa diferencia sería seguramente a que causa que a nova sea significativo, pero tamén Sur e Noreste. En Noreste e Madrid, estes son os tres que teñen p-valor por debaixo de 0,05. Estes dous con Sur e Noroeste con Madrid. Como este contraste ao facer tantas comparacións perde potencia, entonces vou mirar p-valores por debaixo de 0,10 primeiro, que é distancia entre Madrid e Central. Despois incluso este podría mirarse diferencia noroeste-noreste,
o K combinado con esta gráfica, iso sería como distintos Madrid e Noreste do outro conxunto. Parece justificado polo test de Takei. Entonces diría que supoño que o ANOVA ben provocado polos gastos medios en Madrid e Noreste que son superiores ao resto dos nudos. De todas formas, isto é unha interpretación, posto que en Madrid non teñen diferencia significativa con estes contrastes. De todas formas, se algunha diferencia hai, o razonable sería considerar estes dous como un grupo e o resto como outro grupo, dado que estes tampouco teñen diferencia significativa. Entón, isto sería a visión para ANOVA con un factor. Seguiremos ahora ANOVA para dos factores. A chuleta. E empezaríamos de novo. Vou limpar. E fago desde cero. Comezo ca carga. Ler os datos. A priori os datos brutos son os mesmos. Que vai cambiar agora? Que vou usar dos factores no zoom e tamaño do concello para explicar o gasto en turismo. Entón voume quedar con estas tres variables. Isto permitiríame ver as variables, isto permitiríame ver un exemplo de como son os datos, globalmente, ou mismo para unha escolla aleatoria. Ben, non me paro. Preparación de variables. Preparación de variables. As variables que quero son solo tres. Entón, uso os mesmos filtros realmente que no caso que usei cando para un solo factor. Tomo os datos en bruto e entón filtro o gasto en turismo daqueles fogares con máis de 50 euros. Selecciono ahora tres variables do data frame e cambio o nome. Variable a Geturi, factor 1 no zoom e factor 2 tamamo. Finalmente, os factores teñen que ser un factor de R. Cambio yo aquí. Pero con unha novedade que non fixe para o caso de un solo factor. Se os ordeno alfabéticamente, empeza con este como eu quero, pero este sería o segundo. Prefiero que estean ordenados por tamaño. Por lo tanto, digo que cando faga o segundo factor, que os niveles sean ordenados desta forma: menos de 10, entre 10 e 20, etc. Porque automáticamente ordeaos alfabéticamente e non se correspondería. Executo. Estes son os meus datos. Aquí un exemplo de como se poden ver. Entón, datos preparados, comezamos ca análise previa. Pode ser interesante neste caso ver as tábuas de correlación, tábuas de doble entrada, ou máis ben tábuas de contingencia, que son atributos. Así, imos vendo algúns dos problemas que nos van a aparecer. Por exemplo, Canarias, individuos da mostra, ou fogares da mostra que viven en concellos de menos de 10.000 habitantes, só hai un. Entre 50 e 100.000 hai 5. De feito, vese que a gran maioría da mostra de Canarias está recollida en máis de 100. Vai sergar os resultados.
Isto pasa por filtrar para fogares que gastaron máis de 100. É algo que seguramente nos influirá nos resultados, é algo que debemos lembrar. Pasa algo parecido con Madrid. De feito, para ter as cosas un pouco máis claras, fixen tamén a táboa de frecuencias relativas. Aquí se ve Canarias, máis da mitad dos datos están nunha sola categoría, pero que en Madrid, incluso máis, como é lóxico, máis da mitade están cidades de máis de 100.000 habitantes. Un pouco é a pauta. Co cal, isto posiblemente, esta diferencia de reparto posiblemente influirá no que nos sai como resultado. Ben, unha cosa que sacamos xa de información ao principio. Despois, gráficamente, diferencias entre as medidas aritméticas podense visualizar. Ahora, esta gráfica sácanos os dos factores. Unha delas xa vimos para un solo factor, e o segundo que nos di que o maior gasto está en as zonas de máis de 100.000 habitantes. E o menor gasto nas de entre 10 e 20.000, non nos concellos máis pequenos, curiosamente. Non saber por qué, pero é o que nos din os datos. De feito, a situación sistemas máis de 100.000 claramente por encima e 10-20 claramente por debaixo. Tomamos nota para despois dar explicacións. Podemos facer o mismo con todas as combinacións de categorías. Isto comentei porque non hai por que facelo, pero se quixéramos ver como están organizadas, descomentábamos e executábamos a ver que se podía sacar de aí como información. Ben, iso é a representación das medias. Gráficamente, con diagramas de caixa. Neste caso preparo dúas paletas. Esta con 6 cores diferentes para Tamamo e outro para Nulsum. Dado que, polo que comprobei, non é demasiado, non aporta demasiado facelo co comando boxplot básico. Entón, uso este que está no paquete ggplot. En principio estou usando con un solo factor para ver visualizar as diferencias de un factor, pero podese combinar con dos factores. A diferencia é que se coloca a variable x un factor, color outro, e só fai o traballo. É difícil sacar pautas de aquí. Se, por exemplo, en Madrid, que a categoría é 10-20, é moi variable. Madrid ten, digamos que, grandes cambios, a pesar de que os gastos menores xa empezan a un certo nivel, por así dicilo. Os que menos gastan máis que o equivalente en outras categorías. É algo que se pode apreciar bastante constante. Tamén diferencias, pero recordou que había neste tipo de concellos estaban infrarrepresentados, o cal pode afectar o resultado. Tamén algo curioso é que o gasto producese máis dentro deste tipo de concellos, máis gasto que, digamos, nos concellos máis grandes, algo que, digamos, non se repite no resto das comunidades. De todas formas, queda moito máis visual e máis fácil de ver con diagramas de liñas. Con este diagrama represéntase, bueno, a idea é ver as interaccións que se poden producir. Hai interacción entre dúas variables cando, mellor dito, non hai interacción cando estas liñas, digamos, de 10 a 20 e de 10 se fosen paralelas. E algo paralelas son
excepto en Madrid o comportamento é totalmente típico. Vemos que en xeral, canto máis grande é a poboación, máis arriba tende a estar nas distintas nudes, excepto Madrid, que é anómalo de todo. Quizáis, en gran parte, polo descompensado que estaban as mostras. A mellor estas non son representativas, pero non sei o que temos nos nosos datos. Ben, entón, isto tamén unha forma de sacar información, quizáis mellor que os diagramas de barras. Isto é mesmo. Vemos que este está máis completo. Porque isto é con R básico e outro con paquete, e sei tonear mellor este. Vale, o mesmo con parámetros. Parámetros globais, que xa os vimos antes, parámetro por nodes, por tamaño, e combinando os dous. Neste caso hai moitas combinacións, teño demasiadas categorías diferentes. Por lo tanto, para que non mo corte e me enseñe todos os valores, acabo o resultado con print, que me saque 40 resultados como mínimo. Así podo ir vendo as distintas combinacións. Pasa que son moitas e máis difícil de ver. Vale, ahora sería o cálculo. O cálculo faise co mesmo comando AOV. Variable resposta en función dos dos factores, factor primeiro e factor segundo. Se pon un asterisco o produto, entón xa se considera que existe interacción, pero pode facer de forma máis específica. Os dos factores máis a interacción, que se escribe así. Estes son dos comandos equivalentes, por lo tanto, digamos que comento isto e non o executo. Gardo o resultado e saco a tábua. Ben, na tábua observase que son significativos outros factores, pero non a interacción, o que chama un pouco a atención, posto que había algún caso no que era moi obvio alteracións no orden do gasto para os tamaños, pero tamén víramos que se producía porque había moi poucos casos en algúns tipos de poboación. Entonces digamos que eso restalle forza a diferencia que podría haber de interacción. Entón teríamos que traballar cun modelo de ANOVA con dos factores pero sin interacción. Sería o máis apropiado. De todas formas, vou facer unha primeira introducción. Vou pensar como se a interacción fose significativa, teria que seguir. Aquí non hai realmente ningún cambio de código. Miraría os efectos por factor 1, factor 2 ou conxuntos, que non é máis que a diferencia entre as medias por grupo e a media global. As hipóteses. Homocedástico, recordovos, LN, hipótese nula é homocedasticidade, a hipótese alternativa heterocedasticidade, de valor maior que 0,05, por lo tanto homocedástica, non se rexeita a homocedasticidade. Sen embargo, calculase está en seus residuos do cálculo
e non hai normalidade. Volvome a agarrar ao tema de que a base de datos é bastante grande, polo tanto, como a nova é robusta, non lle afecta demasiado a falta de normalidade. Ben, que pasa con Taki? Cales son as diferencias que me encontran máis significativas? Fago para os dous factores e os ordenos entón para por comunidades sur é a que marca a diferencia dos demais ou por rexións, mentes que por tamaños a diferencia máis forte entre máis de 100 10.000 habitantes entre 10 e 20, aunque tamén sean significativos máis de 100. Digamos que os que se apartan serían sur e norte, e máis de 100. Isto digamos que o podríamos visualizar aquí. Taki considera isto suficientemente diferente, pero considera tamén sur. Ao combinar os dos factores, digamos, inclinarse máis por separar sur dos demais. Por lo tanto, estaría considerando que os factores que os niveis que afectan máis para producir diferencias sería o gasto en sur e o gasto en máis de 100 nos concellos de máis de 100.000 habitantes. Isto contraría un pouco o que vimos cando falábamos de solo un factor, pero poderíase interpretar como o feito de que, polo que coñecemos un pouco de xeografía española, as cidades de máis de 100.000 habitantes influen en Madrid e noreste. Barcelona está aquí, noreste ten Bilbao, Zaragoza, Madrid ten Madrid, obviamente, e significan unha parte importante destas dúas rexións. Básicamente o 74% en Madrid e o 51% en noreste, co cal a diferencia que antes se centraba nesas rexións queda xa recollido polo outro factor. Entonces, despois de todas estas voltas, resumir que polo que di Takei podemos considerar como significativamente diferente o gasto en máis de 100.000 habitantes e o gasto na rexión sur, cando consideramos a combinación destes dos factores. Que pasaría se fago modelos en interacción? Para facer modelos en interacción pódese facer con este comando. Teño os comandos por aquí, pero podría facer tamén volver para atrás, sustituílo aquí e executar a partir desto. Vale, facendo desde aquí executo, efectivamente sabenme significativos os dos factores, unha posibilidade de interacción, os efectos, sigo tendo homoelasticidade, pero non normalidade, e Takei repíteme o que me suxería con dos factores. Por lo tanto, tería que os dos factores se influen significativamente e que o efecto debe ser sobre todo o menor gasto na rexión sur e o maior gasto nos concellos de máis de 100.000 habitantes. Con isto xa estaría, e só me queda unha cousa para este vídeo.
digamos, fora do traballo, por se hai xente que sente curiosidade. Limpiamos isto. Como se tornea un gráfico en ggplot? Por exemplo, estes que usei. Este é o gráfico básico. Que xa está ben, pero pódense facer cousas. Por exemplo, este é o básico. Collo ggplot, o dataframe datos, uso como variable x o factor 1, como variable y a columna variable. E fago un diagrama de caixas co guión plot. Vale. Cambio yo aspecto. Que se ve aí abaixo. Isto é cambiando o aspecto únicamente, produce isto. Despois etiquetas título, subtítulo, quitándolle a etiqueta X e poniéndolle como etiqueta Y gasto. Visualízase así. Se queda ben realmente, non necesitaríades máis, queda moi correcto. Que máis se lle pode sumar? Pois, por exemplo, o subtítulo, isto, centralo con este comando e pintalo cun certo tono de azul. Este comando, este parámetro que se lle engade a ggplot, ocúpase de distintos aspectos de como se ven os gráficos. Neste caso, subtítulo, que é un elemento de texto, título, tamén cambiei o color, e quitaríalle, en caso de que aparecese, alén da representación que aparece en ocasións da forma de, digamos, alén da na que aparecerían estes textos asociados a colores. Como non hai colores, neste caso non aparece, pero sigue aí igual. Como evoluciona? Vale, que deixo situado de unha forma ou outra. Pintarlle os puntos coas medias aritméticas. Isto copiando e pegueino directamente de internet. Eso queda lugar moi simple, pero unha pequena mellor estética. Xa, se vos queredes pasar, isto é para colocar nos textos. Vai colocar os nomes das rexións en posicións desde 1 hasta, son 7 niveis, conta así os 7 niveis que ten factor 1. Posicións 1 hasta 7, pero restando de 0 a 2, o sea, desde 0 a 8 a 6,8. Cargo. Sabedes para que. A que altura colocaré eses carteles? Pois a altura intentarei poñelo un pouco por encima desto. Isto é o terceiro cuartil. Calculo os terceiros cuartiles, posición I, e despois vou situar un pouco máis arriba. Isto simplemente para darlle, de aquí sale un dataframe e de aquí sale un vector, que é o que me vai pedir ggplot.
Vale. Antes tiña hasta aquí. Aquí se me fue un cambio. Porque lle coloquei que me pintase os colores en función da rexión de factor 1. Despois poderos cambiar con isto. Vale, que me falta aquí? Pois faltame as comunidades ou as rexións, o nome das rexións. Podo poñer unha lenda simplemente sacando esta línea ou comentándoa. Está ben. Ou sendo un pouco máis retorcidos, unha notei de tipo texto. Coloco nas posicións X que calculei ali arriba, nas posicións Y multiplicados por 1,5 e con etiquetas os niveis do factor 1. Un ángulo de 90 para que me aparezan verticais e un color que me parece o apropiado. Claro, sobre esto elimino vale, quedan máis ou menos. Debía ajustar un pouco máis o tamaño das letras porque cando fixemos o sería mellor. Quizás sea así, quizás non. Oye, que tanto. Vale. Aí é onde se aumenta. E con isto xa vimos un pouco de como pasar o tempo cando non ten nada mellor que facer. En lugar de dedicarse a estudiar métodos, por exemplo. Vale, pois con isto xa vistedes, a parte do traballo, un pouco como se pode ir toneando algúns gráficos para que queden moito máis presentables do que xa sai. E con isto remata a presentación.